Ola, somos o equipo Ana Mini e este é o noso traballo sobre o que ocorreu coa Dina en Valencia. Mira, que é a Dina? A palabra Dina é o acrónimo de depresión illada en niveis altos. Unha Dina é un sistema de baixa presión ou de depresión nos niveis altos da atmosfera e fórmase en niveis altos da atmosfera. A uns 9.000 metros de altura ou a 300 HPA de presión existen intensas correntes que viaxan a gran velocidade. Sabedes que é un HPA? Pois é unha unidade de medida hectopascal. Pero Nerea, cales son as consecuencias? As consecuencias son varias. Inundacións de parques subterráneos, rúas cheas de barro, coches abandonados, árboles caídos, mobles rotos, robos nas casas e nos comercios e mortos e desaparecidos. E Pablo, que está ocorrendo ahora mismo ali? A Policía Nacional e a Garda Civil traballan unha lista de persoas de 250 desaparecidos pola Dina en Valencia. 235 desaparecidos e denuncias de 124 persoas. O luns, 28 de outubro, arrancou coa Comunidade de Valencia nun aviso laranxa. O martes 29 pola mañá deuse o aviso vermello na Comunidade Valenciana. A Dina de Valencia deixou rastro por onde pasou. Casas esmatizadas, toneladas de barro, inundacións. A día de hoxe, miles de militares, bombeiros, protección civil e voluntarios traballan día e noite achicando auga e limpando barros das rúas. Centos de coches están sendo retirados e escombros están esperando a ser retirados por maquinaria pesada. Para axudar os afectados da zona, primeiro hai que escoitarles. Piden maquinaria, é unha moi boa petición. Todos os militares que están inhabilitados deben, sen fillos que atender ou que podan ir, deben mandalos. A xente non pode estar toda a vida doando, entón tamén deben centrarse en reparar as casas ou as cousas máis principais. Todos os móveis inservibles se poderían reparar facendo unha especie de taller de manualidades tamén para que os nenos se divertan. Os centros comerciais, pois, estaría ben que fosen utilizados para que a xente dorma, descanse, coma, un centro de acoxida. Para que isto non volva a suceder, debe tomarse medidas. Entón, deben facer máis presas ou algún tipo de recurso natural. Pois este é o noso traballo de Dina en Valencia.